Hoxe falamos sobre a dieta atlántica. Os galegos non temos nada que envidiar a dieta mediterránea, que é a que ten máis fama. A dieta atlántica supón o patrón alimentario de todos os países do arco atlántico, o Reino Unido, a Illa de Man, norte de Portugal, en España, Galicia, Asturias e Cantabria. A nosa dieta atlántica supón que temos a maior longevidade dentro da Península Ibérica e incluso somos os segundos a nivel mundial. Tamén ten moitos beneficios a nivel cardiovascular. É a dieta que menos monóxido de carbono, CO2, emite á atmósfera. Por eso temos que estar moi orgullosos do consumo que facemos de proteína de alto valor biolóxico, algas, peixe, marisco, os legumes e ademais temos un maior consumo de cabrito en lugar de cordeiro, que é o que se consume no resto de España, que ten menos graxa saturada. Tamén é moi beneficioso a nivel cardiovascular o caldo de osos que podemos ter no lacón con grelos ou no cocido, porque ten tamén uns péptidos que sabemos que melloran a saúde cardiovascular, melloran a saciedade. En función disto, pois podemos decir que a dieta atlántica é a máis sostenible, é a máis cardiosaludable e ademais axuda a disfrutar da vida social.